Hola, soy Julián Hernández, Sinistro Total sirve de algo. Isto é un saúdo para Gondomar TV e toda a xente que conéctase connosco. Hola, son Manolo Romón, un escritor, case, e un saúdo para Gondomar Televisión, unha televisión pequena e por iso mesmo grandísima. Facemos unha nova sesión das Noites Golfas. Evidentemente non vos vou presentar a Manolo Romón e a Julián Hernández porque sería ridículo, todos os coñecedes de sobra. Eles levan traballando xuntos desde a época da Rompente e van nos presentar o seu espectáculo performativo ou spoken words, mellor, non? Sí. Mais adecuado, ópera aperta. Moitas gracias pola vosa presenza e quedamos con eles. Galicia, gran carallo de sal! Retomo teu nome de piraña, terrazas, avionetas, andanse nos dedos, cuspe as porcas, levan o día fazando cunha visaxe intrépida, dícanse na cona, dícanse nos beitos, esas linguas como a vermes a las 5 de la tarde, borralle o sol, a fiesta, esas dunas de pel debaixo das pestanas, afogas! Afogas! Galicia, Minotauro, Galicia, Ícaro, puxeronse en folgo os camareiros, vitrines de cera, maniquíns con menopausia, comentados desperfectos, bombardeas! Na pan para elas, quero miradas que non se suban ao topo, cuidado, coitadas pombas, pinchalle las buchias, quero sen ruido. As medias baixas vetándose os rosarios, Humberto, miña señora amigo, kamikaze, signo, Galicia, Putito, rei xordo, abríndome. Paso na flora con arroxo civil e clandestino. Ah, Madig, maricón, que tempos modernos aqueles da revolta republicana, xogando a raíña miña o xeito dos chineses mauteístas. Vais agora, Guadalajara non é Abisinia, nin Carauga, nin Potente, nin Xustiza, nin Andreu, nin nada. Só perhaps socialismo ou sexta flota. B, son A. Do que falamos onte nada. Falei con C e dixo que unha polla. C, son B. A alborizouse un pouco cando lle comentei o de D. Dixo que te ia chamar, pero casi vai ser mellor que o chames ti antes de que faga el. O que non podemos é perder a calma. Seguro que A pensa algo. Chámao. B, son A. Se falas con C, dille que me chame. B, son C. O de D non é un capricho meu. El foi quen nos puxo en contacto. Por ele estamos metidos nesta historia. E agora ven a de... Xa está ben. Que me chame, que me chame. Que tempos. Seguro que hai alguén que recorda as miñas reviravoltas. Agarda expectante. O home verno prosegue nun ton desesperadamente convincente.